vivimos un momento político especialmente interesante, tamén preocupante, pero interesante, en calquera caso. Creo que en momentos como este, no que a crise económica afecta cada vez a máis persoas e enche de anguria a moitas, agora é cando a política cobra máis valor que nunca, non? Agora é cando é o momento da política en letras mayúsculas. Intentouse interesadamente separar o mundo da política do mundo das decisións reais, trasladando a idea de que as cousas importantes as decían profesionais asépticos que nada teñan que ver con cuestións partidistas que todos sabemos que son moi malas e tremendamente sospeitosas. Eses mismos son os que agora claman pola intervención pública, son os que agora claman polo que os gobernos e os recursos públicos acudan no seu rescate ante a súa quebra e ante a súa falta de liquidez e de eficacia. Por lo tanto, estánse botando abaixo moitos paradigmas e creo que a política, entendida como exercicio de servir ao pobo, entendida como a representación cidadán e a posibilidade dos cidadáns de incidir e de marcar o seu futuro, cobra hoxe máis valor que nunca. Hai 3 anos produciuse unha novedade en Galiza que foi que por primeira vez o nacionalismo galego tivo a oportunidade de gobernar no país, participar na Xunta de Galicia. E nós impuxémonos a nós mesmos e mantivemos un contrato cos cidadáns para levar adiante un programa de cambio. Un programa de cambio ambicioso e realista ao mesmo tempo. Ambicioso porque o Bloque Nacionalista Galego é unha forza política transformadora. Non nos conformamos con xestionar o momento presente. A política ten que servir e os proxectos políticos, polo menos o noso, ten que servir para transformar positivamente a sociedade. E é o que intentamos executar durante estes 3 anos. Pero que executamos con realismo, porque o goberno do que formamos parte é o goberno dunha autonomía con competencias limitadas, dunha autonomía cunha financiación raquítica, e formamos parte dun goberno de coalición no que nós somos minoría tamén. Por lo tanto, eu creo que é necesario sermos ambiciosos, nós non entendemos, e eu non entendo outro xeito de participar en política, pero sabemos que os mimbres cos que contamos son eses, e con eses temos que construir o cesto. Quería preguntar se despois da última legislatura repetiría o bipartito. Pois sí. Non é o meu desexo, de logo, non me desvelo soñando con que o futuro do BNG sexa compartir un goberno co Partido Socialista, nin co Partido Popular. O que me ilusiona é que o Bloque Nacionalista Galego algún día acade o apoio cidadán suficiente para poder executar o seu programa. Ese é o meu soño, eso realmente o que me ilusiona. Está ben ser ambiciosos, pero tamén hai que ser realistas. Entón, me dá a impresión de que vamos ter un gran resultado electoral, pero hai que entre nós a maioría absoluta non vamos a chegar. Entón, como non vai haber maiorías absolutas nin para nós, para ninguén, haberá que ter a responsabilidade necesaria e suficiente para que Galiza conte cun goberno estable e maioritario. E claro, nesa perspectiva, que é unha perspectiva democrática, pois o Partido Socialista e o BNG son forzas políticas moi, moi diferentes. Pero somos 2 forzas políticas que temos certa práctica de diálogo e de chegarmos a acordos e de gobernar conxuntamente, que as súas dificultades, pero tamén cos seus éxitos. E hai outra forza política, o Partido Popular, que o problema que ten é que non se entende nin consigo mesmo. O Partido Popular, que tanto fala da Constitución, cuestiona de raíz a columna vertebral da Constitución, porque dice, non, aquí o que ten que gobernar é o que máis votos saque. É unha auténtica deturpación da democracia. Que intenta esconder con eso? A súa incapacidade para que, unha vez que se dá o resultado electoral e non hai maiorías absolutas, dialogar con outras forzas políticas e chegar a puntos de encontro. Ora, claro, cando un está na política ou na vida pensando que a razón absoluta existe e que ademais a ten il, estás fastidiado. Terás que pensar, eu creo que para estar en política é necesario ter principios, porque aquel tamén que
é igual 8 que 80 e pensa isto exactamente o contrario, pois non debe estar na política, é o meu punto de vista, é ninguna cousa importante da vida. Pero bueno, terás que aceptar o veredicto democrático e dicir, oi, a mí me diron unha parte da razón, a esta outra parte, a ver se entre os dous somos capaces de chegar a puntos de encontro que permitan ter gobernos estables. Podo vos asegurar que eu nunca tiven a pretensión de cambiar o sistema co aplauso do sistema. Eso é imposible en política. Cando cambias o sistema, os que se consideraban albaceas deles, non lle parece especialmente ben. E pa que vale unha nai de 80 anos, chea de artrosis, con Parkinson, como temos algúns? É unha cuestión de principios. Cuidado. Non podo aceptar baixo ningún concepto campañas como a que algúns se dedican a facer agora, falándonos de que o castelán está en peligro en Galiza. Tíranse os paxaros contra as escopetas, non? Eu teño 2 nenos pequenos que lle falo galego na casa. Van a galescola. Os avós, que están moito con eles, falanlle galego só. E os pícaros deles falanme tamén en castelán. Por qué? Porque o mundo é en castelán. No que é a relación política de Galiza co Estado, que tamén é outro termómetro para medir a galeguidade, en eso sí que temos avanzado moito nestes 3 anos. Porque Galiza foi capaz de dotarse dunha representación política propia, humilde, pequena, pero que está servindo para que Galiza sexa protagonista e decisiva en debates de política estatal, sin a cal pois non estaríamos. Hai unha cuestión que un país para avanzar precisa boa sanidade, boa educación, infraestructuras, pero precisa tamén autoestima. E o feito de que Galiza sexa protagonista na política estatal, eu estou convencido de que ten servido para que haxa moitos galegos e moitas galegas que se sintan orgullosos de sermos galegos, que digan, home, pois antes eran outros, ahora somos os galegos, iso está ben, independentemente despois de por quen voten, non? No caso de que nestas eleccións autonómicas sufran un novo retroceso, aínda que consigan entrar de novo no goberno da Xunta, teme vostede que se poida producir no BNG unha certa crise de liderazgo e que poida ser vostede cuestionado? Se despois de 3 anos de goberno vamos a unhas eleccións e temos menos votos que hai 3 anos, non sei que pensará o BNG. O primeiro que me cuestiono son eu. Me estou equivocando. Aquí algo... E hai unha cuestión moi importante, e é que estas van ser as primeiras eleccións en Galiza na que vai haber moitos cidadáns que van a votar coñecendo o BNG por si mesmos. Eso é moi importante. Esa é a primeira vez que nos vai a pasar. Porque ata agora había un contingente moi importante de cidadáns en Galiza que non coñecía o BNG. Que o que coñecía do BNG era a caricatura que de nós facían os nosos adversarios políticos. Por lo tanto, eu, a verdade que son moi optimista con respecto ao resultado. Pero se van por aí as cousas, efectivamente, me acordarei de ti. Crees que cabe destacar algún erro, algún punto negativo importante que se cometeu no papel do BNG? Cométense erros de diferente índole. Non? Cométense erros, primeiro, porque un sempre tende a pensar que o común da xente pensa como a ti, e non é sempre exactamente así. Hai 3 anos, o Partido Popular sacou casi o 50% dos votos. Oiga, eses que votaron o Partido Popular moito cambio non debían de querer. Un contingente importante de xente que votou o Partido Socialista. Home, eu creo que ese sí que querían cambio. Pero tampouco creo que fora así unha cousa como para decir queimemos o mundo, non? E o BNG tivo 13 diputados de 75. Eu creo que é un erro pensar que o país que ti tes na cabeza e que quixeras que fora posible mañá, pensar que iso é o que a xente quere para mañá tamén. E nós, ás veces, intentamos ir máis rápido do que realmente podíamos xestionar. Estas eleccións son as do vindeiro ano, son as primeiras sen Manuel Fraga presentándose polo Partido Popular. Pensa vostede que pode ser unha lousa para o Partido Popular? Fraga o que si facía era asegurar ese voto de dereitas. Pero despois tiña un discurso que lle permitía dirixirse, bueno, pois a persoas que
con certo cariz galeguista e de centro, consideraban que aquela podía ser unha opción posible, non? E eu creo que dese doble discurso foi no que consolidou as súas maiorías absolutas, non? Eso hoxe para o PP é imposible de repetir. Pero non só porque non este Fraga, sino porque hai novos actores políticos, unha nova situación política e un novo escenario, non? Por lo tanto, eu creo que o PP, por moito que digan, non aspiran, saben que non poden aspirar a repetir o último resultado.